Que tal? Bo día a todos e a todas. Grazas por acompañarnos un venres máis nesta conferencia de prensa posterior á Xunta de Goberno que vimos de celebrar, donde demos luz verde a 3,1 millón de euros en iniciativas en turismo, en deporte, mellora de estradas e infraestructuras municipais. O detalle, demos o ok a 580.000 euros para diferentes proxectos relacionados co turismo, a 1 millón de euros para seguir avanzando na provincia do deporte, 120.000 para unha nova edición da Copa Diputación de Fútbol masculino e femenino, 280.000 para un novo proxecto de carreiras populares e trail entre Pontes e 600.000 para clubes, a modo de axudas, clubes náuticos. E aprobamos 1,5 millóns de euros en investimento en 11 concellos a través de diferentes plans provinciais. O Plan de Infraestructuras Deportivas, do que se benefician 10 concellos, 1,35 millóns, e 170.000 euros do Plan Mais Provincia para Vilaboa. E sempre teño algo, ou case sempre, de asuntos de fora de xunta, de fora da orde do día, que se trataron na Xunta de Goberno, e vou a aproveitar para facer un balance da rede Inforías Baixas. Comenzamos e facémolo cun tema central, con turismo, porque hoxe avanzamos en 3 cuestións que mobilizan 580.000 euros. A primeira, aprobamos a contratación do servizo de visitas teatralizadas para os castelos de Sobroso e Soutomaior por un importe de preto de 90.000 euros. Van a ser 44 visitas no castelo de Soutomaior e 10 no de Sobroso e desenvolveránse nos meses de outubro e novembro e logo tamén en Nadal. Lembraredes de outras ocasións que estas visitas suelen ser un auténtico éxito e vano a ser, por eso as desenvolvemos e queremos converter os castelos nun bastión do turismo de calidade e desestacionalizado que tanto proseguimos desde este destino maravilloso como é Rías Baixas. Segunda cuestión. Adxudicamos por 120.000 euros o contrato para desenvolver os workshops con actores do sector turístico para promocionar o destino Rías Baixas neste 2026. Outra iniciativa que ten moitísimo éxito e que permite que as empresas da provincia poidan poñerse en contacto cara a cara con profesionais de importantes zonas de España que nos interesa actuar. Sen ir máis lonxe, no ano 25, desprazámonos a Zaragoza e a Barcelona, con da man de 25 empresas. Eu, personalmente, os acompañei e vivín en primeira persona o prestixio e o tirón que ten o noso sector cando se lle dá a oportunidade de promocionarse. A empresa que saia adxudicataria, pois o que fai é a proposta das cidades, tamén se encargará da xestión dos eventos, a escenografía, a coordinación dos asistentes ou a proposta gastronómica, entre outras tarefas. E terceira e última cuestión relacionada con turismo, poñemos en marcha a contratación por 370.000 euros da reforma dos Palacete das Mendoza, a sede central, o corazón, a sala de máquinas deste destino. Anunciaron no mes de febreiro que este edificio histórico, que, como sabedes, se atopa no centro da cidade de Pontevedra, entrará en obras que lle van a axudar á súa conservación. O obxectivo que perseguimos é resolver as patoloxías existentes e minimizar e evitar o maior deterioro das fachadas, tanto exterior como interior, mellorar as condicións de habitabilidade e salubridade e intervir sobre o peche perimetral da parcela. Porque o turismo só ten sentido se medra da man do respeto e da conservación do que nos fai únicos. Por iso é importante que garantamos que o noso patrimonio histórico siga sendo un motor de desenvolvemento, identidade e futuro. E agora, deporte. Abrimos páxina deste ámbito no que a Diputación tanto está a traballar nunha das súas bandeiras. E referímonos a que lle demos luz verde ao convenio entre a Diputación de Pontevedra e a Real Federación Galega de Fútbol para a organización e realización da Copa Diputación Femenina e Masculina para o ano 2026, ao que destinamos 120.000 euros. Tanto na competición masculina como na femenina van participar equipos de toda a provincia adscritos ás delegacións de Vigo, Pontevedra e Santiago. A Federación vai aboar
aos clubes os importes pola participación, que van desde os 250 ata os 400 euros en función da categoría, e, pola nosa banda, vamos a sufragar as arbitraxes e os premios, tanto na fase previa das eliminatorias como das finais. E según vayan pasando eliminatorias, van sumando máis contía, tendo o premio ao equipo gañador masculino ou femenino de 2.900 euros. Sabedes que é unha competición que goza de enorme popularidade entre o fútbol base e as categorías da provincia. E seguimos en deporte. Xa vos anunciei, ademais, aínda que vos queira invitar, pois o peche para inscribirse rematou moi pronto porque tuvo unha grandísima acollida. Esta fin de semana, 19 de abril, pois terá lugar o trail entre Castelos, que entre os dous, entre Castelo de Sobroso e Soutomaior. Este pioneiro trail impulsado pola Diputación contará ca participación de máis de 800 deportistas ou non deportistas, amantes de probas deportivas e de naturaleza, e que vai a unir dúas xoias das Rías Baixas e que nos vai a permitir seguir promocionando e posicionando esta provincia como a provincia do deporte. Por ben, hoxe quero falarvos doutro proxecto que me fai especial ilusión. Falo do Entrepontes Trail Running, un novo circuito de carreiras populares que vai a percorrer diferentes comarcas da provincia e ao que destinamos 280.000 euros. En total serán 6 xornadas, con 3 carreiras urbanas de 10 km, as 10K, e 3 probas de trail de 14 km. E aquí non só falamos de competición, porque cada cita vai a incluir andainas e actividades para o público infantil, porque o noso obxectivo é fomentar a participación de persoas de todas as idades, porque queremos que cada xornada sexa moito máis que unha carreira. Queremos que sexa un espazo de encontro, de convivencia, de promoción de hábitos saudables que, ademais, van a permitir estimular o comercio desa zona e o turismo deportivo de proximidade, xa digo, nas localidades onde se celebra. Entrepontes nace así coa vocación de converterse nun referente do deporte popular e de seguir facendo a provincia de Pontevedra nunha provincia activa, saudable e conectada a través do deporte. E seguimos con deporte, náutico neste caso, porque aprobamos as bases das axudas a clubes de piragüismo, remo e vela, que participan en competicións oficiais no 2026 cun orzamento de 600.000 euros, 50.000 máis que o ano 2025, un 9% máis. Pódense beneficiar destas axudas os clubes deportivos sen ánimo de lucro da provincia que participen en competicións oficiais de calquera ámbito territorial nas 3 modalidades mencionadas, piragüismo, vela e remo. En canto ao reparto, 335.000 euros destinados a piragüismo, 160 a remo e 105 a vela. As axudas vanse a repartir en base a criterios de concurrencia competitiva e donde cada clube pode recibir ata un máximo de 28.000 euros sempre que non supere o 40% do orzamento presentado. Entre os gastos que se poden subvencionar, falamos dos gastos de federativos, de competición e adestramento, de persoal, material deportivo ou gastos sanitarios, entre outros. Así que seguimos demostrando con feitos e non só con palabras que estamos aquí para apoiar o deporte en todas as modalidades. E os datos falan por si solos. No que vai de mes de abril, aprobamos xa máis de 2 millóns de euros para apoiar aos deportistas e aos clubes desta provincia. E rematamos o bloque deportivo a través dos concellos, a través dos investimentos do terceiro plan extraordinario de infraestructuras deportivas, onde aprobamos 1,35 millóns para 10 concellos o beiro, insisto, deste terceiro plan extraordinario de infraestructuras deportivas. Vou a dar unhas pinceladas do que se vai a realizar en cada concello. Nas notas que remitiremos a continuación, pois irá máis detallado. Covelo, 90.000 euros para o mantemento e conservación do campo de fútbol municipal. Portas, 92.000 para as obras de reforma e novos aseos tamén do campo de fútbol. As Neves, na área deportiva da Caíña, para dotar de equipamento deportivo o xinasio municipal
97.000. A Caniza, 106.000. Para a reforma do pavimento deportivo, pintura e outras melloras no pabillón de Touzosas. Ponte Caldelas. Aquí vai ser unha obra 100% da Diputación, porque cos 110.000 do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas lle sumamos os 26.600 do máis provincia e vai a permitir outra mellora no campo de fútbol municipal. Soutomaior, outros 122.000 para facer 3 pistas de pádel na Montesiña. Tamén inversión 100% da Diputación porque completa con 141.000 euros do plan máis provincia. Isto mesmo acontece na Estrada, con 201.000 do plan extraordinario de infraestructuras deportivas, lle sumamos 186.000 do máis provincia e vai permitir a remodelación do novo municipal, outro campo de fútbol. Na Guarda, 138.000 para a mellora das instalacións deportivas do campo da Sangriña, Cambados, 161.000 para sustituir a cuberta e renovar o pavimento deportivo do Pombal, algo que xa tiña que haber sido, pero solicitou unha axuda en convocatoria anterior para a cal non tiña os permisos e perdeu esa axuda. E, por último, Marín, 226.000 euros para a instalación dunha nova pista deportiva na avenida de Ourense. 10 concellos máis e 10 exemplos máis de como o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, dotado con 8 millóns de euros para este ano 26, que xa son 20 millóns nas 3 edicións, pois está a marcar un antes e un despois nesta provincia do deporte polo efecto que está a provocar nas instalacións municipais de todos os concellos da provincia. E agora, para rematar co capítulo de concellos a través do máis provincia, unha semana onde lles comunicamos que iban a poder ter máis recursos para facer fronte aos danos causados polos tren de borrascas dos meses de xaneiro e febreiro, o plan Vía Depo, vamos e aprobamos máis de 170.000 euros para Vilaboa, para executar a primeira fase das obras de humanización do núcleo de Alcouce na parroquia de Figueirido. O anunciou esta semana a deputada María Ramallo. É unha obra que imos financiar ao 100% pola Diputación, e esta primeira fase comprende o tramo viario desde o acceso da estrada provincial 0002 ata a aldea, cunha superficie de preto de 600 metros cuadrados. O obxectivo é construir zonas peoniles, permitindo o tráfico rodado só a residentes, servizos e vehículos de emerxencia. Fora dos asuntos de goberno, o que vos comentaba, un único que ten que ver con turismo, e así retomamos ese tema, donde seguimos dando pasos firmes para mellorar a atención ás persoas visitantes. Ademais, facémolo con fito claro, porque batemos récord de adhesións á rede Info Rías Baixas. Nunca antes esta provincia contara con tantas oficinas e puntos de información turística. En concreto, acabamos de incorporar 3 novos. Catoira Gondomar, con 2 oficinas de turismo, e un punto de información turística no Museo Ramón María Aller en Lalín. Con estas incorporacións, acadamos as 35 oficinas e puntos de información distribuídos por toda a provincia. Unha cifra que non é só un número, é a demostración de que o modelo funciona, porque formar parte da rede Info Rías Baixas é moito máis que unha adhesión formal. Isto supón acceder a ferramentas tecnolóxicas para mellorar a xestión da información a todos os que se achegan a esas oficinas e contar con un apoio técnico e tamén avanzar na obtención de distintivos de calidade turística, onde algunhas oficinas xa o teñen. E ao mesmo tempo, estas oficinas, sabedes que se integran no noso modelo de destino turístico intelixente, que nos permite analizar e recoller datos que son clave para seguir mellorando. En definitiva, criterio, planificación e calidade é a receita das Rías Baixas. E pola miña parte, pois dos asuntos de Xunta de Goberno e fora de Xunta de Goberno era o que vos tiña a ben comentar. Non sei se hai algunha pregunta. Pois ora cando rematemos o proceso, pero a intención é executalas no verán,
coincidindo co bo tempo, aínda sendo conscientes que tamén é cando máis persuicio se pode chegar a causar aos visitantes que se achegan, que concéntranse máis nestas datas, pero o tema meteorolóxico era nos importante para poder actuar, sobre todo na fachada exterior. Con respecto ás probas deportivas do Entrepontes que acaba de comentar, sabes máis ou menos en que municipio se vai levar a cabo? Nos ahora o que facemos é sacar a concurso a empresa que vai a xestionar esas 6 carreiras e esa empresa fará unha proposta de cales poden ser os lugares por comarcas idóneos para levar cada unha das probas, dos 10K e dos trail, con toda a singularidade que pode ser pois que os terreos sexan aptos para o desenvolvemento das mesmas, cuestións de tráfico, en fin, unha serie de criterios que técnicamente eles teñen que valorar e que se supón que son os máximos coñecedores dos circuitos idóneos a realizar por toda a provincia. E despois, cambiando de tema, tamén lle quería preguntar por que este lunes entraron en vigor, comenzaron a funcionar esas líneas de autobuses con Portas, Moraña e Campo Lameiro con Pontevedra, son de Valde, ademais. Non sei se teñen xa non datos, pero si unha primeira sensación desde esta primeira semana que tal funcionou, se houve xente que utilizou a liña, son sensacións positivas, non? Bueno, é un proxecto pioneiro que nunca antes a Diputación puxo en marcha un proxecto de mobilidade destas características en 3 concellos reto demográfico, que están na área de influencia de Pontevedra, e onde o obxectivo que perseguimos é achegar, facilitarlle a xente maior, ya non tan maior, a que veñan a facer xestións importantes a Pontevedra, dígase todo o que ten que ver co ámbito sanitario, Montecelo, e tamén outras xestións no propio centro do día a día. Tivo unha acollida espectacular. Aquí tamén, pois, hai de agradecer o traballo feito de cada un dos alcaldes destes concellos en promocionalas. O que se nos traslada, que isto cada día está ganando moitos máis usuarios, por todo o ben conectada que está, os tempos nos que se fixaron as paradas de ida e volta, e o esforzo económico que iso supón aos bolsillos dos veciños. E esta é unha maneira máis de articular medidas para afrontar o reto demográfico e tamén un aforro importante para os petos dos veciños e veciñas neste caso destes 3 concellos, e digo, dun proxecto piloto. A vos. Bueno,